O sol acariña as rúas da vila. Esperta Sobrado. Espreguiza os seus recantos e dalle a benvida a un novo día. O concello coruñés abre os ollos ao mundo co soño aínda no maxín. Abre os ollos e arroupa un tesouro, o seu tesouro, as súas paisaxes, as súas xentes, mesmo as súas casas. Pois nesta vila as casas teñen nome propio. Cando un sobradense fala de casas, non soamente se refire a 4 paredes, non, fala de quen as habita, de quen fai dun simple espazo un fogar, de quen crea vida. Pois a casa de... Ora somos Casa Castro. A Casa de Mato foi anteriormente unha taberna. A capilla é a casa de Vicente e de Paquita. É a casa de García de Ramil. Cando un sobradense fala de casas, ten presente o pasado. É consciente de que ese nome tamén é o legado que deixará para o futuro. É por iso que Sobrado non é soamente unha vila. Sobrado son as súas xentes. Cambiou sobre todo na comunicación, porque eu acórdome cando era moi nova, meu pai foi daqui desta parroquia e eran camiños e corredoiras e agora temos unhas pistas magníficas, entonces temos uns accesos extraordinarios. Eu marchei con 24 anos e antes estuve, entonces claro, era todo máis pobre, todo máis, bueno, tiñamos que arreglar con moitos menos cousas que temos agora. É diferente, non? Agora temos máis cousas. Cambiou un montón todo, a ordenación e todo eso, pois non pa moi ben, de todas formas. E sobre todo nos últimos 40 anos foi un cambio pois moi grande, moi grande. Para mí Sobrado claro que ten algo de especial, por eso sigo aquí, sobre todo porque aquí tes unha identidade, mentres que en outros sitios na cidade ou eso, pois eres moito máis anónimo. Eu creo que ten magia. Maxia? Pois sí, esta vila é tan especial que mesmo conta con espazos de película. Un bosque animado onde as súas árbores, ao igual que a vila, teñen presente as raíces, pois ao fin e ao cabo son que nas sosteñen en pé. Estas xentes manteñen vivo o pasado, regan a semente de cotío, son conscientes de que a historia é unha xoia, e mesmo hai quen di que as propias pedras teñen memoria. Eu penso que sí, eu penso que teñen moita memoria. A vista está, o que temos aquí este monumento, que seguramente pois terá moitas historias e lendas e recordos ao longo destos séculos. As orixes desta vila están, digamos, un pouco entre interrogante, inda que sí que se sabe que, bueno, houbo vidas antes de que chegaran os romanos hacia della, e logo sábese que hai vida aquí no mosteiro a partir do ano 942, que é cando se funda o mosteiro, que mediante os condes de Presas. Logo no ano 1142 sí que o mosteiro toma relevancia, e é cando empeza a medrar de verdade. Na Idade Media adquire moitas propiedades en Galicia, incluso na zona do Bierzo. E logo ten unha época de decadencia que é coa desamortización de Mendizábal. No ano 1956 empezase xa a reconstrucción do que vemos a día de hoxe, e é cando se fai toda esta mega obra que, como vemos na actualidade, e sigue habendo un vínculo moi especial. Hai moita relación entre o pobo de Sobrado e os monxes. Cuando hay conciertos o necesitan un espacio grande y tal y cual, es aquí donde hacen conciertos, en la iglesia grande. Si hay un funeral multitudinario y que no van a caber en la iglesia parroquial, obviamente vienen aquí. Nuestro carpintero es el carpintero del pueblo, y un largo, etcétera, ¿no? Quiero decir, es de buenos vecinos. Moito sentimento de pertenza da xente Sobrado con respecto ao seu mosteiro, pero, bueno, ao final, todo o que significa Sobrado está referenciado grazas a este mosteiro. Yo creo que conozco más o menos toda la gente que vive aquí, no digo los fijos que vuelven a veces los fines de semana. Lo que se puede notar estos últimos años son las mejoras tipo a nivel de restauración del edificio, la declaración de la UNESCO como Patrimonio de la Humanidad por vinculación
a los caminos del norte. Numéricamente, claro, cuando yo vine en el 2009 éramos 24 y ahora seremos 14, 15. Sobrado es un pueblo pequeño con un monasterio gigantesco, eso es lo que llama la atención. Particularmente eu penso que é unha vila visualmente moi bonita, na que temos moitos recursos turísticos, é un lugar no que entra polos ollos. Penso que é un sitio onde que a xente a primeira vez que ven aquí pois igual se sorprende porque a veces falamos de outros sitios moito máis turísticos e chegas a un lugar pequeno e ves que hai un mogollón de recursos dos que poder tirar. Falamos de moreas de recursos, falamos da semente, esa que chega aos nosos días, esa que perdura no tempo. En Sobrado conservan restos daqueles que viviron deixando pegada, unha pegada en forma de rego, a fenda do pasado onde brotará o futuro. Sobrado é pasado, inda que estamos no presente é pasado. É un dos concellos, a mí particularmente, que me encanta porque o seu pasado fai gozar dun turismo único, exclusivo, digamos que moi personalizado. Eu sempre digo que en Sobrado son as pedras realmente o que falan de nós, non? E, lóxicamente, pois, bueno, a civilización que deixou unha gran pegada en Sobrado, digamos que a temos aquí diante, e foi a civilización romana con esta xoia arqueolóxica, o forte romano da Ciadella. Ahora mesmo estáse convertindo nun reclamo turístico bastante importante. Temos que ter en conta que o que a vida romana sempre foi moi interesante, é unha parte da historia que eu personalmente, que traballo con moita xente, sinte moitísima curiosidade. Na actualidade foi musealizado, como se comproba, as entradas poden ser visitables e son libres. Tamén sempre te podes informar na oficina de turismo de Sobrado, donde te asesoran xunto como visitar este lugar. Hai que saber tamén que temos que respetar que cando falamos de Sobrado ou achegamos a xente a Sobrado é como falar da xente, da súa vila. O pasado de Sobrado é o presente que se ve hoxe en día e espero que sexa o futuro de mañán. O pasado foi a semente do presente, e a semente deu o seu froito. Froito que resgardan a diario os sobradenses con coidado e auga, moita auga. Os monxes, conscientes de que as colleitas precisan saciar a sede, foron creadores dun lugar senlleiro. A lagoa, digamos que foi construída entre o período de 1500 e 1530, non? Estamos falando do século XVI. Sobrado ten unha gran riqueza fluvial, nacen dos ríos importantes, que é o Tambre e o Mandeo, e digamos que con augas do Tambre o que se fai é crear unha lagoa de carácter artificial, pero que hoxe en día está totalmente naturalizada e, de feito, a maioría dos visitantes pensa que é natural, que non foi artificial. Sobrado ten a influencia do Cister e o que fan é crear a lagoa para aproveitala o uso na súa cociña como un elemento de regadío para o que son os temas dos cultivos, para mover os muiños. Sabedes que había o período este de Cuaresma, establecido así un pouco no contido religioso, e para aportar un alimento máis nesta época, que era neste caso a troita, o que era a súa alimentación. É un espacio protegido, non? Está dentro do que é a Rede Natura, tamén forma parte do territorio da Reserva da Biosfera de terras do Mandeo e as Mariñas Coruñesas, porque digamos que ten gran biodiversidade en flora e fauna, non? Temos que ser conscientes que os primeiros que a temos que conservar somos as persoas, non? Por encima das entidades xestoras deste espacio, que tamén hai, pero non somos os primeiros, porque somos os que realmente, eu principalmente quero que siga conservando a súa diversidade, e despois porque forma parte tamén do día a día de Sobrado. Nada mellor que
ensinar e formar para poder conservar e concienciar. Conservar e concienciar aos poucos. Paseniño e con forza, que quede pegada. Iso é o que fan os máis de 1.700 habitantes do municipio. O camiñar da vida desta vila está marcado pola pegada dos seus veciños e veciñas, mais tamén polo pasar dos visitantes que se achegan a desfrutar desta paraxe. No tempo de verán e así, pois hai unha transformación grande. Moita xente, moitos peregrinos. De Brao pasan moitos peregrinos, pasa por aquí, por esta parroquia, o camiño. Pasan moitos peregrinos. Como é Camiño de Santiago, pois pasa moitísima xente, veñen a pasar uns días. O Camiño do Norte, actualmente, cifras máis ou menos oficiais, pasamos de 20.000 visitantes cada ano, solo do Camiño do Norte, e logo sin contabilizar o que son, bueno, pues visitantes de fin de semana, veraneantes. Hai moita xente que ven aquí facer rutas de senderismo, visitar os recursos turísticos, quedarse un día, dous. Hai xente que ven a pasar o día pero non pernocta. Temos un poquinho de todo, pero sí que temos un fluxo de visitantes moi variado e moi definido. Bajando la curva, hay una curva aquí saliendo, por lo cual más alto arriba, todos comentan que nos esperan dos torres gigantescas que se ven, por eso digo, desde lejos, y entonces impresiona. Para muchísimos peregrinos es la primera vez que entran en un monasterio funcionando, no en un monumento. Yo empecé con el albergue hace tipo 10 años, 9-10 años, por lo cual gran parte de mi tiempo estando aquí ha sido en función de peregrinos, problemas con los pies, problemas con no sé qué, la farmacia. Yo espero que no se desmadre demasiado, porque el número y la calidad no van siempre. Cuando me lleguen peregrinos un fin de semana, sobre todo un domingo, uno de los propietarios de un supermercado y fuera me dice siempre en verano, si viene alguien un día de fiesta o en un puente, bla, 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 lo que sea, un domingo, avísales que si yo vive justo antes de su supermercado, que me tocan al timbre y yo bajo con mucho gusto. La gente aquí es amable. Aveiro da Loba es uno de esos sitios acogedores de Sobrado dos Monxes. Estamos ubicados en la aldea de Madelos, a 6 kilómetros del centro de Sobrado dos Monxes, y es una aldea, pues bueno, pequeñita. Este es un proyecto que nació orientado al peregrino en un principio, aunque bueno, pues según se fue desarrollando la actividad, pues descubrimos que había otros nichos pues interesantes, ¿no? Y fue hace 2-3 años que empezamos pues, a hospedar pues, otro perfil distinto al del peregrino, que es pues, gente que organiza pues, retiros, convivencias de empresas, formaciones. Anteriormente pues, fue una casa de labranza, una casa dedicada al trabajo en el campo. Pertenecía a mi familia pues, por muchas generaciones y estuvo habitada hasta más o menos los años 60. Y antes de que digamos que se viniese abajo, ¿no? por abandono, mi padre hace unos años decidió desescombrarla. En el año 2016 hice el Camino de Santiago y fruto de esa experiencia pues, surgió la idea de rehabilitar la casa, pero digamos dándole un uso totalmente distinto al que tenía originalmente, que es el de hospedaje. Yo lo que destacaría es que es un lugar que tiene historia, lo cual pues, le da también pues, mucha personalidad, y también destacaría el entorno natural, que es algo que digamos que le da un valor añadido a este sitio. Como estamos dentro de la reserva de Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, ofrecemos también experiencias, ¿no? Dentro de ese marco, ¿no? de la reserva, en la que en nuestro caso particular pues, tenemos dos. Una se llama Mandeo.0, en la que colaboro con una vecina de aquí también de Sobrado, Belén, de Pobo Aventura,
Y después otra experiencia que se llama Noche de Lobos, Mitos y Leyendas, que trata pues, bueno, sobre la figura del lobo, ¿no? en general, y relaciona pues, ese aspecto pues, natural del lobo en esta zona con los mitos y leyendas que giran en torno pues, a la figura del lobo. Pues que veña, que é un pueblo de Xadí, un pueblo de interior moi bonito. Hombre, que ten que vir, teñen que conocer Sobrado hacia Della, o campamento romano. A mí lo que me llamó siempre la atención de esta zona es que es una zona que es prácticamente virgen, que está por conocer, ¿no? Puedes encontrar pues, desde patrimonio cultural, natural, histórico, ¿no? Quedoume grabado unha vez que viña un viaxe donde viña unha parexa, se baixaron do bus e dixeron: isto é maravilloso, estamos nun lugar mágico, isto é increíble, temos que vir aquí. E pensaba eu, que pouco valoramos nós a veces o que temos. A marxe do turismo que está moi potente neste momento, polo que falábamos antes do camiño do norte, tamén está o sector gandeiro, porque hai moita explotación, moito sector lácteo, o queixo de Oarzo a Ulloa ten unha parte importante no sector económico aquí en Sobrado. As mans destes veciños e veciñas son acolledoras. Quecen os corazóns que latexan nestes lares, os corazóns que se achegan na procura do descoñecido e parten cun segundo fogar no peto. As mans destes veciños e veciñas tamén crean vida, crean memoria, memoria que mesmo se pode saborear. Considero que todos os sentidos teñen memoria. Sempre hai algún sabor, algún olor que nos transporte a algún momento da nosa vida. Contame Ángel, moitas veces, fundador da Casa do Queixo, que o sabor a queixo de Naviza sempre lle recordará a súa tía. A Casa do Queixo xorde no ano 96 tras a unha oportunidade que se lle brinda a Ángel de un colexio de Coruña que quere visitar unha granxa. E tras o interese mostrado por decidimos transformar de algunha forma a granxa para que esta poida recibir máis visitas. O obxectivo é manter sempre presente a tradición e a cultura dos nosos antepasados, a importancia do rural, o contacto ca natureza e manter sempre presente a importancia de cuidar o noso medio ambiente. Na Casa do Queixo podemos atoparnos con diferentes actividades, como pode ser elaborar o teu propio queixo, e así explicamos todo o proceso do leite hasta transformarse en queixo, e o mesmo co proceso da lá. Tamén temos restaurante que funciona só baixo reserva. E tamén temos un albergue onde poder desconectar un pouco da cidade e disfrutar da tranquilidade da aldea e das paisaxes que esta nos ofrece. É o concello que nos viu crecer e un concello con moita historia e moita cultura do que estamos moi orgullosos. Considero que a industria láctea é a principal fonte de ingresos económicos. A maior parte da poboación se dedica á agricultura, á gandería, entón a produción de leite está moi vixente. A gandaría é o latexo da vida rural. Neste recanto galego, máis de 4.800 vacas pastan baixo o mesmo ceo e case 2.000 delas alimentan unha tradición leiteira que se transmite de xeración en xeración. Isto viña xa de familia, xa meus avós, os pasou para meus pais e incorporeme no ano 2000. E xa levamos aquí 25 anos tirando desto. De neno con 10 anos xa lle daba o leite aos xatos pequenos, xa me gustaba isto. E bueno, pois decidí en seguir e aquí estamos. Se che gusta isto podes compaginalo, porque non, que eu teño amigos que son veterinarios e teñen granxa, ingenieros agrónomos e teñen horta. E compaginan, pero bueno, tenche que gustar, pasa que, bueno, a xente tira pa cidade e xa ves. Somos 1.800 habitantes, temos o privilexio de ter un mosteiro como temos, o a lagoa, unhas carballeiras, uns paisaxes preciosos, todo verde. É un privilegio ter unha ganadería aquí neste concello, vamos, porque basta outros concellos, sí,
fincas moi grandes, pero está todo desertizado, que non teñen arboledo, non teñen carballeiras, o entorno de paisaxe non é como a de Sobrado, porque ser un gandeiro en Sobrado é un privilegio, un orgullo, vamos, estamos cerca de todo, vives nun pobo bonito, tes Santiago a 40 minutos, Coruña, Ferrol, Lugo, estamos céntricos de todo. Eu teño, por exemplo, aquí a granxa, e temos queixería, a maiores, e vamos, pois, eu creo que é unha alternativa tamén, o da queixería, outra, non? O noso futuro sería tamén producir yogur, algo da mantequilla, bueno, estamos aí dándolle voltas a iso, e ver, con este programa, a ver se podemos animar a xuventude que se meta a isto. Podes dedicarte a, xa che digo, a galiña, sorta, frutais, mel. Infindas as posibilidades, infindas as ganas de ficar no rural, de apreciar o seu valor e de sacarlle partido. Infindos os recantos desta vila, pois tamén conta con espazos onde xorde a conexión das xentes coa terra a través do galope. Espazos onde amosar o amor pola natureza que xorde dende o berce. Ao final é unha idea xa de neno, que sempre me gustaron os cabalos, e fixen veterinaria precisamente para eso. E un pouco ao vir aquí ao Marco das Pías foi unha casualidade. Eu son de Pontevedra, chegou un momento que quería empezar a desenvolver este proxecto que xa tiña a idea de mozo de facela, de neno. A verdade é que empecé a buscar fincas por toda Galicia. Apareceu esta finca, gustoume moito e aquí estamos. Ven bastante xente do ámbito tanto autonómico como nacional como internacional, porque veu xente incluso de Estados Unidos e de outros países de fora de Europa incluso, e de Europa moita tamén. Penso que podelle dar unha visibilidade hacia fora, penso que despois tamén hai un comercio indirecto tanto para hostelería como para temas de agricultura tamén, de veciños que colaboran con nós. Tamén damos a posibilidade á mocidade de aquí de poder montar a cabalo. Síntome moi contento aquí coa xente, co entorno, sempre me axudaron en todo o que puideron. E, bueno, síntome xa casi máis daqui que do outro lado, a verdade. Todos os animais poden ensinar moito ás persoas, non? Os cabalos tamén axudan, penso, a expresarse, a comunicarse, a ter responsabilidade a xente que ten un. Os rapaces que teñen un cabalo normalmente son máis maduros que os outros, porque é a responsabilidade dun ser vivo ao seu cargo que require uns coidados e unha serie de cousas. Penso que é algo moi positivo para a mocidade e para todo o mundo en xeral. Os animais ensínanos en palabras o que ás veces esquecemos. A paciencia, a fidelidade e a confianza. E para a confianza a que teñen os sobradenses nos seus comercios locais. Produtos de calidade e atención inmellorable. Cada establecemento ten a súa propia historia, tecida polas mans que coidan o que fan. Por xeracións que preservan oficios e por veciños que resgardan a esencia da comunidade. Pois o comercio local ten moitas cousas que o trato entre a xente, iso é moi agradable. Eu personalmente sempre que podo pois compro en Sobrado. Eu creo que as macro cousas pois non son positivas, aparte que se perde moita diversidade. Eu creo que deberemos comprar máis no comercio local. É unha atención moito máis personalizada, donde moitas veces a xente non vai só por comprar, vai por falar con alguén. Cada vez queda máis xente no rural, están máis solos, entón necesitan tamén pois eso, o puñerse ao día e mesmo preocuparse por eles. Ao mellor a veces pasa tempo que non o ve, pois a ver que lle pasou. Entón iso é moi importante. Finalmente somos casi todos como da familia. O trato eso do comercio que se chega a ti, que é do teu veciño, que todo eso, pois ese trato non hai nos centros comerciales, nada, ali somos máis. Sobrado é a vila onde o comercio de proximidade non é só intercambio. Semella un acto de pertenza, un abrazo entre veciños, apertas que resultan máis cálidas que o propio sol de agosto, mes no que ten lugar a Feira do 13. Mes onde tradición e pasado se entrelazan para marcar estas datas como as mellores do calendario sobradense. Apreixos que abullan nas festas,
Pois nesta vila a algueirada é motivo de encontro, reunión e xuntanza. Mais tamén de baile, diversión e, como non, de troitas, moitas troitas. Eses abrazos que proxectan o triunfo tras o esforzo, a chegada á meta que reflicte sacrificio e paixón. Nesta vila tamén hai eventos onde o suor se converte en triunfo e a fatiga en vitoria. E fálase de esforzo, un esforzo que define o municipio en todos os ámbitos, tamén no da igualdade. Pois Sobrado é terra matria, onde unhas miran polas outras, miran por todas. O coidado común semella o benestar da vila. E partindo desta idea, xorde Maristela, unha gran familia conformada por uns 300 socios e socias de todas as idades. Unha gran familia que leva a integración por bandeira. Facemos moitísima labor, facemos actividades, pois do que sexa cestería, costura, tapicería, temos un grupo de baile, gaitas, pandereteiras, temos tamén acordeón, unha coral polifónica, temos voces tamén infantiles, é dicir que tamén facemos moitos viaxes, entonces así é a maneira de intercambiar culturas, costumbres e tamén conocer territorios, o sea que eu creo que xa non nos podemos queixar de todo o que facemos. Eu creo que dinamiza moito, que dinamizamos moito a zona e a xente, pois eso, facemos que a xente seña máis feliz no entorno en que vive. Sobrado dos Monxes abre portas e faino coas mans dos seus. Unhas mans ateigadas de sucos que foron labrados coa suor do traballo, co pasar da vida. Sobrado abre as portas do seu fogar. A vila acolle do mellor dos xeitos con pratos quentes á mesa e o benquerer dos veciños. Sobrado abre as portas do seu pasado, pois foi este lugar testemunha de numerosas civilizacións, a pegada doutrora que resgardan como o mellor dos tesouros. Sobrado abre as portas ao paraíso. É refuxio de especies únicas. É refuxio da riqueza que agasalla a natureza. Sobrado abre as portas das súas casas con nome propio. Casa de Mato, Casa Campana, Casa de Adolfo, Casa Cavado. Sobrado abre portas ao futuro. Eu son de Sobrado, moi de Sobrado, e sí que me gustaría que nunca se perdera esa tradición e que a xente que ven detrás nosa, pois que seguir entendendo o Sobrado como entenderon os nosos avós, os nosos bisavós, os nosos pais e como entendimos nós. Que eu invito a xente a coñecer Sobrado porque paga a pena cando estás en Sobrado e che contan a súa historia, basta sentir identificado. Diríalle que, bueno, que isto é, digamos, é o noso pasado, está claro que é o noso presente e ten que ser o futuro para que Sobrado siga existindo como concello e como lugar de interés turístico. Me dixo un vasco unha vez, díxome: Vicente, por que te marchaste de aquí? Dixen eu: Bárbara, porque me entrou la murriña de Galicia. Anda que non lles dicía eu. Eu presumía con Sobrado. Dicía, a ver onde hai un monasterio como en Sobrado. Sobrado para nós é todo. Pois para mí Sobrado hai que descubrilo e penso que ten cousas positivas a xente, que iso todo hai que descubrilo pouco a pouco e que é positivo. Para mí Sobrado é un tesouro. Somos presente e futuro, mas levamos guardadiño no peto do noso corazón o pasado. Aprendemos de quen antes aprendeu. As instruccións veñen marcadas polos mellores mestres, os anos de sabedoría. A vida da vila semella unha melodía, unha cantiga que nos unimos grazas ao amor que sentimos polo noso concello. Pois en Sobrado a música non é un son calquera, é o latexo da vida. De
feito, aquí o tempo non se mide en minutos. Aquí o tempo mídese en acordes que resoan ao ritmo das nosas campás. Estas voces que escoitades son un reflexo da vila. Todos diferentes, todos armoniosos, todos veciños, todos familia. E que somos presente e futuro, pero sobre todo somos ciudadanos.